pois por parte da Xiga non temos absolutamente nada que ocultar respecto da utilización que facemos dos cursos de formación, non. En primeiro lugar decir que nos entendamos que no, que entendemos que non é casual que nestes momentos se faga público este informe, é un informe que está feito fai moito tempo e aparece publicamente ora nestes momentos cunha intencionalidade política moi clara, que é de intentar eh, por un lado tapar pois as implicacións que está a ter o tema das empresas de Gerardo Crespo que é a Operación Z as implicacións que está a ter no propio Partido Popular xa que aí aparece o Partido Popular algúns dos seus dirigentes directamente implicados nesa suposta trama de corrupción na utilización dos, dos fondos de formación que mesmo pode chegar hasta o propio presidente da xunta, o señor Feijó, por vínculos de amizade con algunhas das persoas aí presentes. Non? Entón, inténtase tapar eso a través deste informe no que eh, se equiparan pois, aspectos que recolle ese informe referidos ao que poden ser pois certas supostas irregularidades administrativas na xestión dos cursos con un caso claro de, mal, de corrupción, de utilización fraudulente e de malversación de fondos públicos. Por tanto, equipáranse cousas que non teñen absolutamente, absolutamente nada, nada que ver. Non? Porque aquí o que se busca é tirar abaixo este, este actual modelo de formación para entregar directamente os recursos. Estamos a falar de miles de millóns de euros directamente as ás empresas. E en, moito caso, van, en moitos casos van ser os grandes grupos económicos os que leven para adiante a formación profesional e, polo tanto, teñan realmente un beneficio moi importante entre esas entidades privadas interesadas en facer e chegar a, a, facerse con este recurso de formación está a Fundación Fernández de la Torre de la Voz de Galicia que por certo fai moito tempo non ocultaron o convenio que chegou a Consellería de Educación con dita formación para impartir cursos de formación destinados ao profesorado que eu espero que por parte da xunta se faga sobre esos cursos a mesma vigilancia e control que se fai sobre os cursos da CIA que podemos asegurar que é moita. Toda a nosa información contable, económica, fiscal, consta no protectorado de fundacións da Consellería de Presidencia e Pública. É dicir, toda a información de Forga está o público no protectorado de fundacións da Consellería de Presidencia, con cual non se entende para nada que se resalte que Forga se resiste ao que realmente non se resiste, ao que é público. Non queda moi ben que se fagan titulares falando dunha maneira totalmente eh, etérea sobre o negocio da formación cando o goberno do Partido Popular o que está pretendendo é facer o verdadeiro negocio da formación privatizando ao que nós nos opoñemos. Non? Xa explicou o meu compañero cuáles son as consecuencias da xestión da formación para os, para os sindicatos. Créditos, perdas e a garantía de que os traballadores poidan facer formación. Vou repetir de maneira moi sintética, ainda que xa o dixo el. Cada plan de formación que a xunta lle atribúe a un sindicato, o sindicato debe financiálo, só recibe o 20% de adianto, e o restante 80 acaba o recibindo tras un ano ou máis de rematar o curso. O cual, todo o transcurso dese curso, debe ser financiado pola propia central sindical. Non habería formación en Galiza se non fora por entidades como Forga, como a CIGA, que se endebedan para financiar os cursos. Non? A lei nos dice, se si hai dúas entidades que están vinculadas, como este o caso, como é o caso de Seaga, que a Consellería Medio Rural, ou como é o caso de VTV con la Boa de Galicia, vinculadas, chamas entidades vinculadas, pero non que non quere dicir entidade única, vinculadas porque proceden do mismo grupo, son do mismo grupo. Non? Se si hai entidades vinculadas, di a lei, como teñen que actuar no mercado estas entidades? Primeiro, teñen que actuar como cualquier outra. Se si teñen relacións entre elas, establecendo contratos, pagándose, dando servicio, prestando servicio, e, sobre todo, o precio do mercado, é o que di a lei. Lei do Imposto de Sociedades, artículo 16. Ainda que, lle, ainda que forga, non lle cobrará lugar a ciga, teríamos que pagar a facenda por eso. Por esa por, por, por esa por esa operación a título gratuito que se chama. Vale? Co cual o tema dos alugueres é perfectamente válido e legal como consta nas alegacións que fixo a Ciga e que están colgadas na página web do Consello de Contas. Anto que está salindo de cara a opinión pública en algúns medios de comunicación e polo menos para preservar a imaxen da CIGA e para que quede claro que nós non cometemos ningún tipo de delito na utilización do, desos de recursos, vamos a presentar unha denuncia na Fiscalía e a entregar o informe do Tribunal de Contas para que a Fiscalía investigue e se alguén cometeu algún tipo de delito na utilización destes recursos pois como proceda como corresponde. Ora, Nos, desde logo que non vamos deixar é que se denigre, a nosa imaxe publicamente porque temos a conciencia moi tranquila na utilización que facemos dos cursos de formación segundo Imos presentar unha querela contra a Xunta de Galiza por discriminación á hora de axudicar os cursos de formación. Como vos comentaba antes, temos do orden de 14 ou 15 sentencias do Tribunal Superior de Justiza de Galiza donde se recoñece esa discriminación e donde se fan chamamentos expresos, ademais, á xunta de Galiza para que se remate coa mesma e donde se fai referencia expresa a que a Xunta de Galiza está a actuar con mala fe e con temeridade respecto dos, dos cursos que lle está a denegar de forma continuada a, a nosa organización sindical. E por último, dicer que vamos a solicitar tamén rectificación pública a aqueles medios informativos que baixo epígrafe los escandos de, de los de la corrupción están a facer aparecer este tipo de, de información polo tanto denigrando a imaxe da nosa organización sindical e que se non hai unha rectificación vamos, os nosos medios xurídicos van a mirar de proceder a presentar unha querela contra os mesmos por difamación e inxurias a, a CIGA.